A Pascua é a festa máis importante daqui do pobo. Entonces xa viñan unha serie, e había a feira Cabalar, que era donde o Souto, onde hoxe está o centro médico, onde está no centro social, por aí había eucaliptos, e ali celebrábase a feira Cabalar. E era moi bonito. Despois tamén había algúns jinetes que exhibían a súa arte, entendes? Nos pequenos estamos aí pasmadas, do irmán de meu pai, así mirando para aqueles jinetes todos chulos montados a cabalo e tal. E logo despois pois había verbena, había xigantes e cabezudos, bandas de música, e a festa duraba pois sábado de Pascua, domingo, luns e martes. E despois o domingo seguinte era o domingo de Pascuilla, que ese é o día dos fillos de Padrón. Dos fillos de Padrón, bueno, máis xente, pero ese día dedícase aos fillos de Padrón. Os que están fora, os naturais de aquí do pobo que están fora, xúntanse ese día, hai unha misa, recíbenos no ayuntamento, no concello. As barracas viñan para a Pascua e non marchaban, ordinariamente non marchaban hasta a Pascua, normalmente en abril ou últimos de marzo. E as barracas quedaban aquí, normalmente non marchaban hasta uns días antes do San Marcos de Noia, que é sobre o 24 de abril, o 25 de abril, que debe ser o San Marcos de Noia. E as barracas de aquí, de Padrón, cando viñan a Padrón, marchaban para lá. Padrón, o sea, está moi ben comunicado, entonces viña moita xente aquí á festa. Agora tamén ven moita xente. Pero celebrábase de distinta maneira, porque agora hai moita cafetería, moito bar, moito tal, e antes se paseábase máis, moito máis.